O cancro de colon é o que ten maior incidencia en Galicia. O ano pasado rexistráronse case 3.000 novos casos, 937 na provincia de Pontevedra. Hoxe, Día Mundial para a Prevención desta enfermidade, a Asociación Española contra o Cancro saíu á rúa. Chamar a acción para que a xente se active, para que entenda cales son os principais factores de risco do cancro de colon, que os hábitos de vida saludable, non? Unha boa alimentación, o sedentarismo, non beber alcohol, non fumar. Move o cu é o lema directo co que buscan concienciar a cidadanía nesta nova campaña, porque é importante manter hábitos de vida saudables, pero tamén participar no cribado do Servizo Galego de Saúde para persoas de 50 a 69 anos. Só o 45% da poboación diana fai o test. Non son unhas malas cifras, é dicir, eu creo que é un bo nivel de participación, pero ainda hai que abordar esas barreiras que, vámolas coñecendo pouquinho a pouco, non? Polas cales a xente non se fai a proba con máis probabilidade ou con máis participación, con máis intensidade. A proba é gratuita e sinxela de facer. Ademais, chega directamente ás casas dos usuarios da sanidade pública. Dende a asociación destacan a súa importancia e advirten o cancro de colon é unha enfermidade silenciosa. Recentemente sacamos un estudio donde se lle pregunta a esa poboación de entre 50 e 69 anos por qué, non? Entre outras cousas, por que non acuden a facer a proba cando a reciben. E as razóns máis esgrimidas son o encontrarse ben de saúde, é dicir, non teño síntomas, estou ben, é indicativo xa de que non hai nada, non? E nada máis lexos da realidade. O cáncer, concretamente o colorectal, tamén é unha enfermidade silenciosa que cando empeza a dar síntomas, xa lamentablemente adoita estar en estadios avanzados. Outros usuarios aseguran que non a fan porque non a reciben. De aí que sexa fundamental ter actualizada a dirección nas bases do Servizo Galego de Saúde. En canto ás persoas que teñen seguro privado ou mutuas, dende a asociación recomendan ir ao médico e solicitar directamente a proba.